Aínda que marcharon por separado, CIGA e Comisións Obreiras e UGT coinciden no fondo do problema que malia o acordo de paz entre Israel e Hamás, os crimes contra o pobo palestino persisten. No Salnés, as tres forzas sindicais saíron á rúa nesta xornada de folga e paros laborais. En Vilagarcía, o principal acto foi o da CIGA diante da Casa do Concello. Na Central Nacionalista falan dun amplo seguimento. Ahora mismo aquí hai unha parte moi representativa dos centros de traballo. Tamén sabemos que hai outras cuestións como desplazamentos desde os centros de traballos hasta aquí, que en moitos casos non puderon vir, pero sí temos documentado con fotografías a participación, sobre todo nas quendas de noite, non? Pola súa banda, Comisións Obreiras e UGT organizaron un acto conxunto fronte á súa sede da Rúa Castelao. Unha concentración simbólica, nos facemos un paro, temos convocado un paro de 2 horas en todos os centros de traballo. Evidentemente, pois estes son os traballadores que estamos aquí, que teñen disponibilidade para acercarse, pero en todas as empresas da comarca pois están realizando esos paros de 2 horas nas quendas de traballo, nas 3 quendas de traballo que hai agora mesmo. Ali deron lectura ao manifesto con 15 medidas en defensa da paz e dos dereitos do pobo palestino, entre elas que o alto o fogo sexa permanente e verificable, que se asegure a axuda humanitaria, que se apoie a reconstrución de Gaza ou se proíba o comercio de armas con Israel. Puntos que esperamos que se cumpran de inmediato, que se cumplan todos, que non quede ningún fora desto, e que sobre todo eu quero recalcar esa especulación da que se está falando que probablemente pode pasar ou queran facer estes dous intelixentes, por decirlo de alguna forma, como son Trump e Netanyahu. A xornada de movilizacións rematou en Vilagarcía á tarde con outra concentración da CIGA na Praza de Galicia.